este novo salón de plenos que vimos de inaugurar pois a esta sesión de pleno ordinario do mes de xullo, e tamén pois queremos trasladar pois un saúdo pois a todas as persoas que por primeira vez no noso concello poden seguir este pleno en directo a través das canles oficiais do Concello de Soutomaior. Polo tanto, iniciamos esta convocatoria ordinaria do 31 de xullo. Asisten todos os concelleiros e concelleiros agás Rosana Bullosa, que por circunstancias familiares non lle foi posible estar aquí hoxe. E pasamos entón á parte resolutiva deste pleno, parte A, para ver os puntos da orde do día. Como primeiro punto da orde do día temos a aprobación da acta da sesión anterior do 29/5 de 2026. A favor. Pasamos entón ao segundo punto da orde do día, o expediente 806/2026, que é a aprobación da conta xeral. Ben, xa falamos un pouquiño na comisión, pero eu creo que, bueno, con textos deste tipo, pois que é importante pois poñer os datos que reflicte esta conta xeral en riba da mesa. Estamos a falar, bueno, pois dunha conta xeral que é, digamos, a execución, a posta en valor dun orzamento que demostra, con criterios técnicos, non é algo que veña a dicir pois un grupo político, non é algo que se poida valorar en termos subxectivos, senón que demostra, con criterios técnicos, que Soutomaior está na mellor situación económica da súa historia. Estamos a falar de que temos un orzamento, bueno, máis algo do trámite, non? De tamén favorable, exposición pública que se fixo. Estamos a falar de que temos un orzamento que se iniciou en 6.200.000 euros, pero que temos como orzamento final case 10 millóns de euros, pero eu máis alá tamén quero aproveitar este dato para sinalar que a día de hoxe, neste exercicio orzamentario do ano en vigor que estamos, Soutomaior está xa, é importante o dato, mes de xullo, n1.770.000 euros de orzamento final. Xullo, 10 millóns, perdón, 10 millóns sería un drama que fose un millón. 10.770.000 euros de orzamento final. Estamos preto de duplicar o orzamento inicial co que nos atopamos cando entramos no goberno. Eu sempre digo, hai cuestións que son susceptibles de valoración, que podemos entender que como se execute ese orzamento, pois pode ser opinable, evidentemente, hai lexítimas discrepancias a respecto de que se, bueno, pois como se debe levar adiante un goberno, pero que é absolutamente obxectivo. É os números que se están poñendo enriba da mesa. A situación económica deste Concello é a mellor da súa historia. Insistimos, máis de 10 millóns de euros de orzamento, cumprimos todas as regras fiscais, estabilidade orzamentaria e mantemos débeda cero. Eu creo que isto, pois, cando se fan as cousas ben non pasa nada, por decir que se fan ben. Eu creo que nos toca, pois, agradecer pois, o traballo de técnicos e funcionarios, porque evidentemente nesta voráxine de actividades, de obras que temos, pois hai un goberno que toma isto pois con seriedade, con rigor, pero hai tamén un equipo de traballadores municipais que o fan posible. Eu creo que sen eles, pois estes números serían dificilmente acadables e, polo tanto, tamén quero trasladarlle o meu agradecemento aos traballadores municipais polo seu empuxe, polo seu esforzo e pola súa colaboración para poder simplemente mellorar Soutomaior, que é no que todas e todos estamos. Despois, se queredes, abarallamos algún dos datos máis polo miúdo, pero, polo momento, cedo a palabra a Noelia. Nada, nós neste punto vamos a absternos porque consideramos que é unha cuestión técnica e bueno, en cousas pois igual poderíamos discrepar, pero bueno, neste momento está desgobernando vos e alégrome que esa situación económica pois estea ben para Soutomaior, porque iso significa que estaría ben para todos os veciños. Moi ben, grazas, Noelia. Evidentemente, unha cuestión técnica, simplemente queremos dicir que as cuestións técnicas serven para sermos capaces de poñer enriba da mesa proxectos como estes que estamos a vivir hoxe aquí. Ademais diso, simplemente dicir que hoxe por hoxe, a día de hoxe, temos máis de 4 millóns de euros en obras vivas.
que se están licitadas ou que se van a licitar ou executando xa ou en termos de execución. Polo tanto, eu creo que hai unha cousa que é importante trasladar, que é que os números non minten. Polo tanto, eu creo que sí, que algo bo para Soutomaior, independentemente das ideas de cada quen, os datos que aquí temos son datos pois moi positivos para o noso concello. Eu quero agradecer pois a todas as persoas que o fan posible que esteamos, como dicía, na mellor situación económica da nosa historia. Pasamos entón, votamos. Abstención. Abstención, los 7, ¿no? A favor. Ben, pois queda aprobado co voto de calidade, señor. Ben, pois pasamos entón ao terceiro punto da orde do día, que a min, pois, teño que dicilo, é algo que me fai especial ilusión, xa non tanto, non sei como alcalde, seguramente máis como docente, que é que por fin no noso concello imos ter unha aula de estudo. Era unha demanda histórica que viñamos pois demandando, bueno, pois dende hai lustros, décadas probablemente, porque dábase unha circunstancia que as persoas que querían estudar unha oposición, que querían estudar a Sabau, que querían estudar, pois non atopaban no noso concello pois un lugar que reunise as características, as condicións mínimas, as características necesarias para que puidesen estar nun espazo agradable, pois dotado dos servizos necesarios para pois facer algo pois tan necesario, tan importante como é estudar. Nós, en canto atopamos a oportunidade, decidimos dar ese paso adiante e decidimos, ademais, facelo pois nun lugar que nos parece adecuado por moitísimas circunstancias. Primeiro, porque é unha ubicación aquí en Soutomaior Parroquia. Segundo, porque é un lugar que permite estudar sen distraccións, que nos permite un espazo tranquilo, silencioso, que non ten estímulos alleos que poidan incentivar os que fomos estudantes de fácil distracción. Sabemos que sempre había ese imán fora, non? Chamándonos a facer calquera cousa que non fose estudar. Ali tampouco se dan esas circunstancias e, ademais, que é un espazo que tal cal está concebido pois nos permite algo que é moi importante tamén para as nosas necesidades como concello, que é a multifuncionalidade. É dicir, un espazo que está concebido como aula de estudo, pero que ten moitísimos outros potenciais para moitísimas outras actividades que se poden dar no noso concello e na nosa parroquia. Polo tanto, é un lugar moi versátil, é un lugar moi ben dotado de todos os servizos necesarios para que as persoas que queiran dispoñer del poidan estudar, ademais un lugar dotado cun sistema informático moi garantista, que é o que vimos a traer aquí pois neste regulamento que permite ás persoas acceder pois un espazo, un espectro horario moi amplo e, polo tanto, bueno, pois nós o que queremos que todo mundo que queira estudar en Soutomaior, independentemente de cales sexan as circunstancias económicas, persoais, familiares, independentemente de que dispoñan ou non nas súas vivendas dun lugar para estudar, que aquí poidan facelo e que esas cuestións non sexan impedimento. Por lo tanto, aí queda esta aula de estudo e aí traemos ese regulamento, vamos, para xestionar esta demanda histórica tan necesaria que por fin temos no noso concello. Bueno, pola nosa parte, primeiro queríamos dicir que, bueno, que nos gustaría que esa aula estuviera pois atendida mellor con persoal, pero debido a que, bueno, vai ser unha aula autónoma porque ten un horario bastante ampliado, esa que vai ser autónoma, queríamos saber por que pon un horario que vai desde as 7 da mañán hasta 1 da madrugada e non as 24 horas, por exemplo, xa que vai estar disponible os 365 días do ano. Por outra parte, tamén pon que é para maiores de 16 anos, os maiores de 16 e menores de 18 cunha autorización. Entón, quizá que propoñemos que se poida ampliar a nenos a partir dos 14 anos que están xa en terceiro e cuarto da ESO, porque tamén consideramos que xa son cursos tamén xa máis complicados para eles e que consideramos que tamén a poden necesitala. En Soutomaior parécenos estupendamente, é un lugar tamén moi céntrico que está ben para que lle dedes esa empregabilidade, pero abogamos tamén que nun futuro mellor pois tamén poñamos dispoñer de unha aula con ese mesmo horario en Arcade
para que ese problema a mellor que pode supor a mobilidade da xente depois de Arcade de subir, porque non deixa de ser que teñen que depender de que os traian, pois non se xa un problema. Grazas, Noelia. É curioso, non? A actitude do Partido Popular durante décadas, demanda de aula de estudo non fixo ningunha e agora queren dúas. É dicir, bueno, home, sí, claro, ou un en cada barrio, por que non? Non? É dicir, xa, posto xa, pero eu creo que é importante pois predicar co exemplo, non? É dicir, eu creo que hai cousas 28 anos de goberno. Esta demanda está viva dende hai 15, polo menos. Nunca movestes un dedo. Nunca. Nunca se fixo absolutamente nada. Eu fui un opositor cun goberno do Partido Popular e tiña que ir a estudar a Redondela. Como tantísima xente que hoxe por hoxe non tiña esa posibilidade. Pero agora o Partido Popular non quere unha, quere dúas. Las doble e veo. Bueno, eu creo que queda claro, non? E despois, bueno, pois os horarios, home, que primeiro, as aulas de estudos, independentemente de que en contextos determinados, selectividades, momentos de oposicións que se achegan, non sei, podamos ampliar ese horario, é dicir, que as aulas requieren mantementos, hai que limpalas, hai que dotar de servizos, evidentemente, pois hai que estar con persoal nelas para que esas aulas podan estar no mellor estado posible. É dicir, que os horarios son líquidos, que en algún momento, en función das necesidades, se poidan modificar e ampliar, home, pois por suposto, pero bueno, eu creo que ten toda a lógica que teñamos un horario definido para que precisamente podamos pois, ter unha traballadora da limpeza a 6 da mañán e que poida executar o seu traballo. E despois, bueno, pois para maiores de 16 anos, é dicir, eu creo que todos os formatos de aula de estudo que coñecemos e que os investigamos, miramos e que fomos a ver in situ noutros concellos teñen estas mesmas características. É porque a demanda que van dirixidas pois é precisamente unha demanda dun perfil que está moito máis nese público. Está pensado a probas, digamos, intensas que requiren unha preparación durante moito tempo, están pensados para opositores. Eu, e aquí se me permite, vos lo digo como profesor, eu creo que hai unha convivencia dificilmente xestionable entre unha pandilla de mozos de 14 anos e uns opositores estudando. Non sempre, non ten por qué, pero a experiencia adoita decir que iso por qué? Porque son idades diferentes, inquietudes diferentes, necesidades diferentes e formas de enfrentar o estudo diferentes. Entón, é importante saber cando se fai calquera tipo de proxecto, saber a quen te dirixes. E, ademais, porque polo tempo de estudo que hai pois nunha aula determinada o obxectivo desa aula, pois evidentemente no noso concello para ese perfil sí que existen espazos. Si existen espazos para rapaces desa idade. O que non existía era outro. E por que hubo que facer unha aula de estudio? Pois precisamente porque a convivencia entre eses perfiles e os opositores pois non facía posible estudar neses lugares que hai habilitados. Entonces, flaco favor nos faríamos se creamos un espazo que hai que cumprir unhas normas, que hai que garantir, se, digamos, establecemos os mesmos patróns que estábamos tendo noutros contextos e que non funcionaban. Esa é a explicación de todo isto. Polo tanto, non sei se respondín a todo, pasamos a sí. Bueno, só quería facer a puntualidade de que dixeches que nunca houve unha aula de estudio neste concello, creemos que iso non é certo, porque a biblioteca sempre dotou dunha aula de estudio o respeto desde fai moitos anos. A mellor non coas características coa que vai a ser esta, que non estamos dicindo que non sexa necesario e que non houbera demanda, pero sí constaba a biblioteca dunha aula de estudio para tal efecto. Perdón, o bo da biblioteca que foi de todo. Foi aula de estudo, casa de cultura, lugar de concertos, aula de teatro, é dicir, claro, poñerlle nomes ás cousas é fácil. Ora, crear espazos que permitan que a xente poida estudar é un pouquiño máis difícil. E por iso, pois, preguntade simplemente aos opositores
preguntade simplemente aos traballadores da propia biblioteca se era posible pois estar recomendando un libro mentre unha persoa estudaba unha oposición. Entón, preguntade porque son eles mesmos os que nos estaban trasladando esta necesidade. Entón, bueno, eu creo que sí, postos a decir que había cousas, pois sí, había nomes de cousas, pero a demanda existía por algo, porque non había un espazo real, funcional, que permitise que as persoas que teñen que estudar en momentos de alta demanda puidesen facelo. E afortunadamente, con este goberno, agora en Soutomaior, si hai esa posibilidade que non existía co goberno do Partido Popular. Polo tanto, votamos. A idade entonces mantémola con 16 anos, polo que dices. Entón, abstención. A favor. Bueno, pois entón apróbase o regulamento da aula de estudo pola maioría do goberno. Facemos un receso entón de 2 minutiños, a ver se a parte vai nos facer boa falta po punto. Y yo. Oye. Sí. Pico nuestra carga. Pero, ¿qué ser? Búscalo. Claro, los tres. Mi hermana se feliz.
Oye. Estoy con retraso. Estoy con retraso. Bueno, pues que no está metida ahí igual. Estoy organizándome ahí, ¿no? Oye, soluciona Rosana de Dalí. Está Rosana. O que faría eu é se enchufar o bueno, enchufar. Enchufas todo iso. Sí, sempre. Mientras un motor yo con la impresora, solo que Tiene que ser así. de cambiar de nada. Y le roto un cable de un te miro que cuando sale. Miro que cuando A ver, cuidado que tú no estás. Cuidado que tú no puedes. Seguimos entón, a grabación está efectivizando, xa que non hai ningún problema, que o pleno queda registrado e poderemos... Pasamos entón ao cuarto punto da orde do día, expediente 1068 da modificación da relación de postos de traballo do Concello de Soutomaior. Polo tanto, bueno, para que a xente que nos sigue nos entenda do que estamos a falar, a RPT, a relación de postos de traballo, digamos, é
o documento e a estrutura na que se fixan as funcións e as condicións de cada un dos traballadores do Concello. As RPT pois, é susceptible de modificacións, tense feito varias en diferentes ocasións, e basicamente o que facemos pois, é adaptar, pois, como se fai en calquera empresa, as necesidades dunha administración, neste caso, do Concello, pois aos postos de traballo que temos. Polo tanto, pois o nós aquí o único que facemos neste RPT pois é modificar, hai outras funcións subxacentes que van vir de cara ao futuro, a policía, por exemplo, pero nesta modificación o que facemos é modificar un posto de traballo e crear outro a partir, bueno, digamos, modificar outro posto de traballo que existía. Polo tanto, había un posto de traballo do encargado de obras que se modifica, que se lle quitan funcións, manténselle salario, manténselle horario, quítenselle responsabilidades que hasta ahora tiña que facer. E simplemente se crea un novo posto, que é o de encargado de servizos forestais, xardinería e medio ambiente. Básicamente, o que tratamos é hai unha evidencia de que este posto pois tiña unhas competencias elevadísimas, no sentido de que era inabarcable, que ia dende xardinería hasta vías e obras, e que facemos é, digamos, a parte verde ubicala nun posto e a parte gris, a de obras, noutro, para mellorar a eficiencia no Concello, que é unha necesidade que viñamos detectando dende había xa meses. Polo tanto, ese é o único cambio que se fai e non se empeoran as condicións laborais de ninguén, simplemente se mellora. Esta é a necesidade que había neste Concello e simplemente, pois a mí me gustaría moito escoitar o Partido Popular deste cambio para despois iniciar o debate. Bueno, nos, pola nosa parte, decir que non estamos de acordo con amortizar ou eliminar ese posto de operario de servicios varios que consideramos que sigue sendo necesario, xa que hai meses que non temos a colaboración dos que veñen por parte da Diputación, e se crea un posto de encargado, onde se require unha titulación, según a documentación que se nos fixo chegar, de técnico superior ou equivalente. A este técnico se lle vai poder mandar traballar con desbrozadora en un horario a demanda, cando sexa necesario. Mirando isto, coa titulación que ten un posto de encargado, consideramos que vai a ser unha oferta de emprego pouco atractiva para un técnico. As funcións encomendadas consideramos que superpoñen o técnico de medio ambiente, posto que foi creado aínda non fai moito tempo. Pola nosa parte, decir que o PP adianta, ou supoñemos, ou apostamos, como queiras ver, que ese técnico superior vai ter unha titulación, pois non sei, parecenos que vai ser da rama de forestal ou similar, e creemos que ese posto pois pode ser un posto pois creado ad hoc para cunhas características para alguén en concreto. Pero bueno, eso o tempo non lo irá dicindo. Ademais, modifícase un posto de encargado existente para encomendarlle tarefas de operario, prácticamente. Consideramos que isto é unha persecución pois a un empregado municipal, tal e como miramos estes días que así o reflexa un sindicato. Entonces, nos vamos a votar en contra desa creación, dese posto, desa amortización deste posto xa existente. Sorpresa. É dicir, que as persoas que todavía estiveron permitindo actitudes e actuacións que todos coñecemos neste Concello que agora se opoñan, non? É dicir, sorpresa. Pero o problema é que incluso para opoñerse o Partido Popular sería importante que polo menos dixese a verdade. Primeiro, porque estamos a falar dun servizo público, estamos a falar de dereitos dos veciños, estamos a falar de xestión de diñeiro público que debe ser exemplar, e creo que o Partido Popular moi exemplar non é cando minte, cando está, por exemplo, dicindo que se elimina
praza, non se elimina nada. O que se está facendo é cambiando. O despois, claro, din tamén que unha OPE pouco atractiva, verémolo. E despois adiantan que vai ter non se sabe moi ben o que, non? É dicir, que vai ser unha cousa dada para non sei quen. Aínda non hai nin convocatoria. Aínda non hai nin tribunal. Aínda non sabemos en que termos, pero eles adiantan de que isto é unha cosa así como moi perversa para dársele a non sei quen. Penso o ladrón que todos son da súa condición. Penso o ladrón que todos son da súa condición. Mira, o que pasa aquí é que neste concello, mentras eu sexa alcalde, acabouse entender que isto é a finca particular de ninguén. Aquí respétase a todo o persoal. Aquí trátase a todo mundo por igual. Aquí acabáronse as faltas de respeto. E como tratamos as persoas con absoluto respeto, pois querémolos que así sexa. Pero claro, eu simplemente vou a ir por partes porque o tema creo que o merece. Ademais, hai unha certa expectación, entón vamos a vela. O PP está moi preocupado. Decían onte nas súas redes. O Partido Popular de Sotomayor manifesta a súa preocupación a seu comunicado feito por Comisións Obreiras sobre a situación laboral no noso concello. Comisións Obreiras está moi preocupado polas circunstancias laborais. Despois falamos disto. O alcalde limitouse a negar estas acusacións, pero cando un sindicato realiza denuncias desta entidade, non chega cun simple é mentira. 28 anos gobernando, e prefiren dar credibilidade a un rosario de bulos sin escrúpulos que a unha administración na que hai dúcias de traballadores dando mellor de sí cada día. Pero seguimos. Os traballadores de dirección municipal merecen respeto, moi ben. Primeiro, vamos ver que nos dá leccións de, digamos, de respeto polos traballadores. Un sindicato que alega, como dixeches, Noelia, persecución, nunha nota de prensa. Condenan a Comisións Obreras en Galicia por vulnerar el derecho de huelga de sus trabajadores. Claro. É que, claro, condenan. Non é unha nota de prensa. Non é poñerte diante dos medios e decir unha sarta de mentiras sen escrúpulos. Non, non. O Tribunal Superior de Xustiza de Galicia e despois o Supremo. Estes son os que nos veñen a dar leccións morais para defender, ollo, non os traballadores, a un encargado. Veñen a defender a un encargado, non os traballadores. E o Partido Popular, pois, sorprende, porque o que nunca alzou a voz para defender os traballadores deste concello, pois cree que é unha persecución cando se dicen esta sarta de mentiras a respecto, pois, como di Comisións Obreras, dun encargado. Pero claro, imos ir, eu creo que bulo por bulo, porque unha das cuestións disto que temos aquí en riba da mesa, que eu creo que é importante que os veciños saiban, porque merecen respeto. Eu creo que esta administración, este goberno, é o goberno de todo Soutomaior. Podamos estar de acordo ou non, pero merecen respeto. E a mentira, que a diga, bueno, pois Comisións Obreiras, bueno, a ver, a quen sorprende. Pero que o Partido Popular se sume a iso é gravísimo. Porque nin sequera fostes capaces de ir a analizar ni unha soa das mentiras, de polleras en riba da mesa que se dixeron, ni unha soa. Vamos por partes, veña. Bulo número 1. O Concello estaría a impor ao empregado unha situación de especial dispoñibilidade, non de especial dedicación recoñecida no seu posto. Ano 2017. Vamos a ver, eu volvo a traer porque non vos pido que me creades a min, Ano 2017, modificación da RPT 16/5/2017, na que se crean novas funcións. Decía, claro, que o perseguíamos porque decíamos que temos que traballar sábados e domingos. Ano 2017. Aquí tendes este documento. Especial disponibilidade. Sabedes por quen está firmado este documento do ano 2017 que fala de especial disponibilidade para ese posto? Por Agustín Reguera Ocampo. Sabedes o que pasa? Que antes non pasaba nada por cumplir o que ven no seu posto de traballo.
E ahora resulta que sí que pasa. Pero sabedes o que pasa? Que este é un traballador do Concello de Soutomaior, non do Partido Popular. Entonces, esa cuestión que denuncia Comisións Obreras, sabedes quen afirmou? Vos. No ano 2017. E aquí o tendes. Esta é a ficha que temos deste posto de traballo. Pero vamos a ver o que pon a ficha deste posto de traballo no seu punto número 7. Acordo do Pleno 16 de 5 de 2017. Disposición en sábados e domingos cuando las circunstancias lo requieran. Pero que vos é que mentides hasta do que vos mesmos facedes. Pero que non é algo que diga eu. É que está aquí por escrito. Firmado por Agustín Reguera. Eu, de verdade, creo que hai cousas que xa non é respeto por esta administración, non é respeto pola barbaridade que se dixo dun alcalde co que se pode estar de acordo ou non, é respeto por vos mesmos, por non incorrer en determinadas contradicións que deberían avergonzar a calquera. Seguimos. Bulo número 2. Non se lle abona ningunha das tarefas que desenvolve. Ben, sabedes cando cobra ese encargado por complemento específico a raíz desta modificación? Cobraba 9.000, casi 10.000 euros ao ano. Sabedes canto se lle incrementou no ano 2023-24 cando fixemos nós? 2.000 euros máis. Casi 12.000 euros. Pero vamos a ver despois que non se lle paga. Vamos a ver canto cobrou este traballador que denuncia Comisións Obreras en concepto de pagas extras que dicen que non se lle pagaban. Perdón, de horas extras que non se lle pagaban. Goberno do Partido Popular, ano 2023, perdón, teño aquí o dato, pero 800 euros. Goberno actual, ano 2024, no primeiro ano que entramos, 1.782 euros. É unha curiosa maneira de perseguir a xente esta, e de acosada, reducirlle o traballo, pagarlle máis, quitarlle responsabilidade. É unha curiosa maneira de perseguilos. Pero claro, como o que importa non é a verdade, o que importa é o odio, a vile, e aceptar calquera cousa con ataques absolutamente impúdicos a persoas, dando igual que sea verdade ou mentira, pasa o que pasa. O que pasa é que no Facebook vale todo. Pero chegades aquí e aquí está a verdade. Iso é o que pasa. Pero seguimos cos bulos, porque temos, a ver, vamos a seguir que temos que velo. Sustitúenlle as tarefas que ten por funcións propias dun oficial ou dun operario. Isto non só decían Comisións dos Medios, pero que decides vos. E mira, este RPT é que atendes no expediente. Aí tendes a relación de postos de traballo antiga e actual. E poñer un papel ao lado do outro, tendo aí no expediente. Por favor, mirade, pido que o miredes. Que se quita? Que funcións non estaban e están agora? Non había limpieza de camiños? Non había desbroces? Cales están? Ou nin o mirastes? Disparamos, decimos o primeiro que nos ocurre e non vemos a documentación. Eu, de verdade, e téndelo aí, por favor, me gustaría, vámoslo facer público, porque a documentación quero que se vexa para que se entenda todo o mundo en que punto estamos. Pero mira, é que aquí temos a antiga e aquí temos a RPT nova, que dicen que é unha cosa judeo-masónica, unha conspiración, non se sabe moi ben para qué. Entonces, simplemente vos pido que vexades. O único que se fai é quitar aquelas responsabilidades que teñen que ver coa parte verde. Por qué? A parte verde, xardinería, desbroces, barrer, limpezas, se lle quitan responsabilidades. Se lle mantén o mesmo horario. Se lle mantén o mesmo salario. Pero é unha persecución. En cambio, cobrar menos, ter máis responsabilidades. Entón, eso é tratarlo ben. Entón, eu pregúntome, é unha reflexión que fago así moi inocente ao aire. Por que pode molestar tanto
que se lle quiten según que responsabilidades a alguén que en principio mellora as súas condicións laborais. Eu aí o deixo para que cada quen reflexione. Seguimos. Bulo número 5. Mándaselle facer tarefas que antes non facía, como barrer para humillalo. Primeiro, barrer non é humillante. É un traballo que fan todas as persoas, é un traballo dignísimo. E calquera persoa que barra faino con toda a dignidade do mundo, e todas as barredoras e todas as limpadoras que existan no mundo son persoas dignísimas, non é humillante. Pero seguimos. Vamos a ver o que puña na súa RPT aprobada polo Partido Popular. Téndela aí diante, podedes ver. Punto número 3. Realizar los desbroces de malezas y limpieza de calles. Partido Popular. Pero é que ademais todo o mundo miramos barra toda a vida. Está na súa RPT. Barría en 1000 ocasións. Miramos na festa da Ostra os días seguintes, miramos en sábados e domingos, claro que sí, miramos todo o mundo. Pero agora, pero que ademais está no seu posto de traballo, firmado por Agustín Reguera. Aparece aquí. Pero é unha persecución. E claro, é que é moi difícil manter estas cousas. Pero seguimos. Bulo número 6. Hai un interés político para que esta praza sexa ocupada por unha persoa afín ao goberno. Penso ladrón que todos son da súa condición. Penso ladrón que todos son da súa condición. Aquí, dende que estamos no goberno, non hai ni un só político nas oposicións. Ni un só. Sí, claro que sí, hombre, claro que sí que había. Houbo durante décadas, durante lustros, bueno, se queres traer, claro que hubo políticos, estaba dentro, pero que ademais está aí encima da mesa. Pero vai haber dúcias de persoas que se presenten esta praza, sabes por qué? Porque é moi atractiva. E sabedes quen vai ocupar esa praza? Quen a mereza. Quen a mereza. E a diferenza do que pasaba noutros momentos, non se vai vetar a ninguén. Vote a quen vote. Pense o que pense. Entón, como aí temos xa, aparte, que sorprende, non? Hai un xuicio de intencións absolutamente gratuito, Aquí nos acusan de corruptos, sen ningunha proba, sen que haya unha convocatoria sequera, sen saber bases. Claro, pero despois chegamos e pasa o que pasa. Entonces, bueno, pois o tempo dá e quita razóns, O tempo dará e quitará razóns, non vos preocupedes. Claro, eu creo que o respeto, insisto, xa non só por esta administración, é humanamente, É dicir, que algunhas persoas somos honestos. E non necesitamos disto. Estamos aquí por honestidade, por dignidade e porque creemos que algo aportamos a este concello e a vista está, e agora vou facer o de futurólogo. E coa oposición que temos moito máis que vai estar, xa veces. Porque sodes vos mesmos os que vos está descalificando. Pero seguimos. Bulo número 8. Obrigamos os traballadores a, con olas de calor, mandalos a desbrozar o sol. Ben, isto é algo tamén que é importante que se saiba. E quero agradecerllo a persoa pola sensibilidade que amosou, neste caso a concelleira Rosana Comesaña. Sabedes o que se fixo aquí que nunca se fixera antes, cando viñeron as olas de calor? Coller os traballadores, ofrecerlles que para que non tiveran que estar coa hora de calor, adiantasen o horario, en vez de entrar ás 8:30, pudiesen entrar ás 7:30, unha hora antes, para que non colleran as zonas de calor. Sempre se di que vayan lugares de sombra, que non teñan que estar expostos, pero que ademais, como era un momento tal, se lle quixo facilitar cremas solares para botar. Sabedes o que pasou? Que estivemos buscando a esa persoa para que lle trasladase esas cremas solares. E sabedes o que pasou? Que non collía o teléfono. E sabedes cales son as consecuencias? Que durante 4 días, as que miramos detrás, non se facilitaban esas cremas solares.
Pero iso ao PP non lle importa. Iso ao PP non lle importa. Fixemos o que había que facer, adiantar horario, intentar que traballase nas mellores condicións posibles, pero iso ao PP non lle importa. E o peor de todo isto, eu digo, bueno, pois, bueno, concertado, non? Eu creo que é importante, pois, dicir a verdade. Dicir a verdade, só iso. Pódese discrepar, pódese ter un proxecto político diferente, pódese ter unha maneira diferente de ver as cousas. Ahora, o odio, a vile e a mentira só retratan a aqueles que a utilizan. Só retrata a quenes a utilizan. Eu se non vou entrar no que se dé a credibilidade a esta barrabasada, non? Pero sabedes cal é o fondo de todo isto? O fondo de todo isto é que determinadas prácticas que se viñan dando neste concello acabáronse. Aquí acabouse que alguén poida pensar, isto digo como reflexión xeral, que este concello é a súa leira particular. Iso acabouse. E que non teña claro que aquí calquera persoa que forme parte desta casa vai a deberse única e exclusivamente o interese xeral, vai nos ter enfrente. E imos chegar hasta onde sexa necesario. E sabedes por qué? Porque somos persoas íntegras, honestas e dignas. E non dicimos mentiras. E aquí temos a documentación para acreditar. Bueno, eu entendo que despois das publicacións que hubo estes días, tanto por comisións obreiras como medios de comunicación, redes sociais, que teñas que facer pois estas palabras, eu creo que lle estás contestando a quen dixo todo iso. Parece que nos estás acusando de que comisións obreiras e o PP. Cando nós tens que entender que dende a oposición que nos enteramos polos medios de comunicación de todo o que está a acontecer, que nos cause especial preocupación e queremos saber que está pasando. Pero non porque viñeran, o sea, non temos contacto ninguno nin con comisións, nin con ningún persoal. O único que nos facemos eco é das acusacións que se fai. Se ti consideras que son bulos, home, creo que tes que actuar xa e denunciar a quen teñas que denunciar. Pero dende o PP que quede claro que non ten nada que ver. Nós vimos aquí a tratar o tema que está posto no punto, que a creación dun posto e amortizar outro, co cal non vamos a estar de acordo. O sea, non estamos de acordo con esa creación de posto e que nós, que somos futuribles tamén, e non estamos acusando a nadie de corrupto. Creo que a palabra corrupto non se dixo aquí por parte do PP. Simplemente que nos causa un pouco así de estupor e, bueno, e se van escoitando cousas, pero, bueno, o tempo o dirá. E o gallá que sea así, como ti dis, nós estaremos tamén pendente do tema. En cuanto a que dices que hai prácticas neste concello que se acabaron, dixeches algo de que se acabaron as faltas de respeto, que non nos preocupaban e que non sabemos a que te refires. Nós en 28 anos non temos constancia de ningunha denuncia e tampouco vos, dende a oposición, non fixestes ningunha pregunta sobre esas prácticas en ningún pleno. Entón, solamente queremos decir iso, que estamos tratando un tema que é a creación do posto. Todo o que soltaches creo que é algo que lle tes que soltar entón, se é mentira, a comisións obreiras e levalo onde teñas que levalo. Nós non somos comisións obreiras. Nós solamente nos facemos eco dunhas publicacións que se están salindo tanto nos medios de comunicación, porque xa non é a nivel Facebook entre veciños, é que saliu en medios de comunicación por parte dun sindicato, que creo que non se caracteriza por ser de dereitas, vamos, para nada. Entón, quero que o entendas, o sea, nós non estamos nin acusando ni deixando de acusar, de feito, pois intentaremos informarnos que o que está pasando por ambas partes, lóxicamente, como ti estás dando a entender, pois neste pleno, estuven anotando todo o que estabas a decir. Pero que vaya por diante iso que nós creo que nos anos que levamos chamounos a atención porque nunca tuvemos ningunha denuncia de ningún sindicato. Lóxicamente,
Hubo negociacións, que hubo discrepancias. Non digo que non, como sempre, hai que falar, pero bueno, chegar a isto de facer unha denuncia pública non houbo cando estaba o PP gobernando. Eu creo que hai unha cousa peor que as cousas que vimos de escoitar por parte do Partido Popular, que é a cobardía. É tirar a pedra e esconder a man. É vir ao Facebook envalentonarnos, pero agora, como hai datos obxectivos que poñen en riba da mesa e retratan perfectamente a actitude, pois temos que recoller carrete e dicir, bueno, nós non decimos, non só un poquito, nós, bueno, é que intentaremos informarnos. Home, non sei, eu creo que se supón a un concelleiro que antes de falar debe estar informado. Non intentaremos informarnos agora. Primeiro lanzamos a mentira. Lanzamos o odio. Incendiamos, bueno, pues relacións humanas incluso, que son profundamente ofensivas. Acusándonos, adiantando, que imos a dar un posto a non se sabe moi ben o que, sin que haya unha vacante convocada. Pero agora, claro, pero no, é que nosotros non lo decimos, es unha nota de prensa. Home, é que vos tendes acceso aquí a toda a documentación do Concello. Vos chegades aquí, é que tiñades o día que fixo a publicación o Partido Popular, constaba en todos os correos de cada un de vos a RPT, a nova e a vella. E aínda así, salistes a decir se era verdad, cando é evidente que mentira. O tiñades todos vos ali. Sabedes o que pasa? Que non tendes o menor respeto pola verdade. Solo vos interesa enlamar, crear problemas de convivencia, establecer cousas que son absolutamente, bueno, non sei, dramáticas, non? Porque vos tendes aí toda a documentación. Toda a documentación. Entón, claro, sementamos a dúbida, vale, enlama que algo queda. Entonces, claro, ahora despois chegades aquí ante a verdade dos feitos, documentada, pois, claro, tendes que actuar así, como acaba de ver todo o mundo. É que ten que ser moi duro, decir, o alcalde limitouse a negar as acusacións, pero cando un sindicato realiza denuncias desta entidade, non chega cun simple é mentira. Señores que tiñan no seu correo electrónico todos este documento que demostra que era mentira. Todo o grupo do Partido Popular tiñades isto que demostraba que esa nota de prensa era un rosario de falsedades. Pero, repito, non chega cun simple é mentira. Eu creo que hai que ser dignos, incluso, non sei, en todos lados, pero máis aquí, cando nos sentamos neste pleno. E a indignidade é o peor que lle pode pasar a unha forza política, a unha persona, pero tamén a unha forza política. A ética é o primeiro. E cando se actúa sin ética e desta maneira, non teñades dúbida que a xente toma nota. Nunca, dende que son alcalde, pero creo que dende que levo nesta casa 15 anos máis, probablemente, de concelleiro de oposición, nunca recibín tantas mensaxes de apoio. Nunca. De xente, incluso votantes do Partido Popular. Que sabes o que me decían? Manu, xa era hora. Entón, isto todo estaba no voso correo electrónico, todo. E claro, entón, o Partido Popular, claro, manifesta en prensa, claro, a súa preocupación pola situación laboral do noso Concello. O Partido Popular nunca abriu a boca polos traballadores deste Concello. Abre agora polo encargado. Por algo será. Por algo será. Non hai un rexistro de iniciativas. Porque, mira, se estiverades preocupados pola situación laboral do noso Concello, teríades en riba da mesa estes datos, dos que non decides nada, que son obxectivos, que se poden ver aí. Entramos no goberno no ano 2023. Estabilizamos todos os postos de traballo que había aquí de funcionarios. A herencia que había
era de que todos os postos de traballo estaban en precario. Sabedes o que lle decíades a algúns traballadores? Mira que te voy a sacar la plaza, eh? Sí, sí, que se iba a sacar a plaza a oposición. Sí, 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 sí. Vamos a sacar a plaza en clave de, bueno, a ver o que pasa. As retribucións que había neste concello, estaban infinitamente por debaixo das retribucións de outros concellos. Pero que fixemos unha modificación de RPT, é curioso, no 23, pero 24, subimos 2 puntos a todos os funcionarios o complemento de destino, a todo o persoal. Isto implicaba que os traballadores cobraban da orden como mínimo de 200 euros máis dende que entramos nós. Pero que incluso aqueles que non se podía subir o complemento de destino, subíselle específico. E agora hai algún caso dese posto, que claro, dice Comisión sobre, que dicen que estar perseguidos. Subíndose, como non se podía subir específico, subírselle este. Claro, pero creamos 2 plazas máis de auxiliares administrativas. Estábamos en precario aquí. Conseguimos a promoción de 2 auxiliares administrativas máis. Creamos postos de traballo como educadora familiar, a orientadora laboral, o técnico de medio ambiente. Si quixéramos enchufar xente, xa o teríamos feito. Porque xa saíron prazas con eses perfiles. Pero claro, esa é a verdade dos feitos. A mentira é lanzar cousas ao aire. E sabes o que vos molesta de verdade? Que non somos como vos. Non somos como vos. Actuamos dunha maneira diferente. E aquí, cando sacamos as prazas, saen para todo o mundo en igualdade de oportunidades. Con 3 criterios: igualdade, mérito e capacidade. Pese a quen lle pese. Sin pedirlle o carné nin o voto a ninguén. Entendo que vos sorprenda iso. Non estabades acostumados. Pero seguimos. Por sentenza judicial, que se iniciara, creamos 2 novos postos. A abogada do Concello, que ahora forma parte da RPT, e a xente de igualdade. E claro, por iso, porque fomos capaces de redimensionar este Concello e poñelo pois a funcionar como debería funcionar, temos a día de hoxe 10.700.000 euros de orzamento. Decíame unha concellera do PP cando entramos, é que o Partido Popular chegou unha vez a ter 7 millóns de orzamento, E iso, cando consigades 7 millóns de orzamento, falade con nós. 3 anos despois, 10.700.000. E claro, eu creo que estas cousas, pois, doen a oposición. 3 millóns de euros en subvencións conseguidas levamos este ano. E o Partido Popular lle molesta. Porque o Partido Popular non quere que lle vaya ben a Soutomaior. Entón, claro, ese é o problema que ten. Entón, eu vou dicir unha cousa. Depois seguimos, se queredes. O labor e a responsabilidade de calquera persoa que sexa elexida polos veciños de Soutomaior, que teña a honra de formar parte desta mesa, debe ser respetar a vontade dos veciños de Soutomaior. Estando de acordo ou non. Pero cando se fai un ataque tan gratuito, tan agresivo, violento, con eses niveis de mentira e de ruindade, que un grupo que foi goberno 28 anos, non só coa documentación que tiñan eles no seu correo electrónico, non só non lles diga, non, isto non pasa, isto é mentira, senón que se sume ao carro da vile e do odio, insisto, retrátaos. Eu creo que os veciños non entenden. Sei, polo que nos chegou, que os veciños non entenden. E máis, dentro do propio Partido Popular, hai quen non entende tamén. Iso sabedelo todos vos. Outra cousa que se pode decir públicamente.
Entón, eu creo que cada quen, ao final, o que queda de cando pasamos por estes lugares é poder chegar a casa e mirarlle aos ollos aos nosos fillos e dicirlle que o voso pai, que vosas nais, son persoas honestas, decentes e que non están dispostos a aguantar según que cousas. O que nos fixemos aquí, é algo necesario, correcto, limpo e honesto. Pero claro, hai alguén que a honestidade, a limpeza e a necesidade que podamos ter este Concello non lle interesaba. Se cadra iso. E por iso, pois, como non tiñan argumentos reais, hubo que montar un circo de mentiras, de bulos e de odio. E lle vou dicir unha cousa a quen estea nese círculo. Pican en oso. Lonxe de amedrentarnos, o que nos fan é ser máis firmes na defensa dos principios da legalidade, da honestidade, da transparencia e da decencia. E alá o Partido Popular con quen se quere situar. Eu sei onde estou e onde imos chegar. Pero que o teñan claro, Dicíamos outro día nas redes. Pasos atrás nin pa coller impulso. Votamos. En contra. A favor. Ben, pois moi ben, pasamos ao seguinte punto. Voto de calidade, a favor todos e apróbase co voto de calidade. Ben. Pasamos entón ao seguinte punto da orde do día. Bueno, a cuestión técnica e o proxecto de... Anunciamos tamén que temos un proxecto moi bonito, ademais, na Rúa Forneira, que é un proxecto maravilloso, con actuación ali na zona do Peirao, con humanizacións, zonas verdes, estamos buscando tamén melloras do aparcamento. Entón, simplemente para levar adiante este proxecto, pois executamos as alineacións que están previstas no Pexón, simplemente tal cal está no Pexón, simplemente executamos esas parcelas para que se poida levar adiante a obra. Nada, nos neste punto decir que solamente votamos de menos pois que non chegarades un acordo cos propietarios das fincas para non chegar a facer a expropiación, pero solamente o decimos porque vos dicíades cando foi dos terreos do centro tamén é o mesmo, que porque non chegáramos a acordos en vez de chegar á expropiación. Neste caso son 3 terreos, mentras que no caso do centro de saúde son 30. Pero, bueno, non temos nada que dicir do proxecto, é unha obra máis e punto. É que en moitos casos a propia expropiación polas contías que haber son máis beneficiosas que para os propietarios que as cesións. En todo caso, hai algún caso no que pude haber dificultades para non perder tempo e poder executar a obra cumprindo cos prazos de subvención, vamos a unha expropiación, insisto, non se quiten por nada, é o que aparece estrictamente no Pexón. Non se pon ni un centímetro máis ni un centímetro menos. As alineacións son as que están marcadas no Pexón do ano 2017. Votamos. Votamos. Abstención. A favor. Moi ben, pasamos entón ao seguinte punto da orde do día, un clásico, a fixación das festas locais que quedan fixadas o 29 luns de Pascua, 29 de marzo, e o 6 de agosto, que, día do patrón que ademais que iniciamos a Semana Grande mañá. Bueno, pois non cambia nada, faise como se ven facendo estes anos, así que votamos a favor. Ben, seguinte punto do día, pois a saber exactamente o título, que, pois basicamente a aprobación da política de seguridade da información do Concello de Santa María. Un documento técnico simplemente para protexer funcionarios, o uso das redes do Concello, ordenadores e demais, confidencialidade dos datos, integridade dos sistemas informáticos, cumprir coas normativas de protección de datos e demais. Simplemente cumprir coa lei e facemos pois unha
unha aprobación dun texto que de alguma maneira pois, establece os criterios para cumprir pois, con todas estas cuestións. A favor. Favor. Seguinte punto de orde do día, moción do Partido Popular para a dotación de céspede artificial no García Nopal. Bueno, vou a ler en que consiste a moción e despois xa lle dou a palabra ao meu compañeiro Paco para calquer dúbida. Decir que o Clube Deportivo de Soutomaior, que é o actual usuario da instalación deportiva e que conta con máis de 160 deportistas, dos cales preto de 110 son de categorías base. O céspede que ten actual e artificial do campo data do ano 2010 e atópase xa nun estado que non é propio pois para a súa práctica segura. Xogar ou manter un céspede artificial de fútbol en mal estado pois xera tamén graves riscos de lesións e unha deterioración acelerada da instalación. A compactación do recheo, o caucho ou a area, elimina a amortiguación. Isto está causando pois un impacto severo pois tanto nos xeonllos, nos cellos e incluso na columna dos deportistas. As fibras sintéticas están desgastadas e con iso aumentase a fricción directa coa pel durante as caídas e as gretas ou as xuntas despegadas bloquean a pé do xogador mentras o corpo vira, provocando graves lesións de ligamentos. Entonces, nós, dende o Partido Popular de Soutomaior, propoñemos o seguinte: que o máis axiña posible para evitar riscos innecesarios se realice na instalación a sustitución do céspede actual por outro de nova xeración empregando o Plan Extraordinario de Infraestructuras Deportivas da Deputación de Pontevedra, que sairá en breve, e que destina recursos a construir e mellorar instalacións deportivas e permite aos concellos interesados dispoñer de financiamento para acometer actuacións de modernización e mellora das súas infraestructuras deportivas. E no caso de non ser posible esta vía, levese a cabo con recursos propios do Concello de Soutomaior, tal como se fixo no ano 2010. Grazas, Noelia. Eu creo que estamos abordando este tema xa dende hai moito tempo co Graciano Padín, coa directiva do Soutomaior. É curioso, porque a mí o que me trasladan é que me dicen menos mal que hubo un cambio de goberno e por fin nos tendes en conta. Porque claro, ver como estaba ese campo hai 3 anos, sen máis, e ver como está hoxe, pois eu creo que deixa ben as claras cal é a situación. Eu vítevos a ver as fotografías do pasado, de como estaba aquela entrada, da perigosidade daquel muro, que había todo ao redor, das instalacións, dos arranxos que se fixeron. Ao Graciano Padín, este goberno lle fixo máis investimentos en 3 anos que o Partido Popular en 15. 14, dende o céspede. Máis investimentos, nós, en 3 anos, que o Partido Popular nunha década. E aí queda a entrada, é unha maravilla, agora como está, a zona do aparcamento, cunha nova actuación que imos facer ali agora, por certo, dun asfaltado en toda a contorna do redor, o arranxo de todos os cierres, de toda que está. E claro, pois a nos sorprende, non? Que o Partido Popular agora, tendo pois, durante tantos anos responsabilidades de goberno, pois diga, se meta nunha negociación que estamos tendo entre o clube e o Concello para ver os prazos da execución do céspede artificial. E non nos alegra. Bueno, saiban que estamos con esta negociación e que o Partido Popular queira sumar. Entonces nós, aí vanos a topar sempre, en sumar. Claro, din que aí onde ven o problema, non? Que hai que facelo co plan extra da Deputación para infraestructuras deportivas. O plan extra da Deputación para infraestructuras deportivas, sabes canto foi este ano? 147.000 euros. Sabedes canto custa o cambio de céspede? Estamos mirando diferentes, case 400.000 euros. E claro, estamos mirando os custes que hai aí, entón, claro, dicen, claro, entón que o fagan con fondos propios. Home, un campo no que xogan equipos de toda a provincia, non pasaría nada
Porque o Partido Popular pois dixese a Deputación na que goberna, home, que fixese unha chega máis xenerosa. Ademais, cando un exalcalde de Soutomaior ten as responsabilidades de subvencións en municipal. Eu creo que é tan fácil como que lle digades ao cargo este novo, que lle montaron, como se chama este cargo? Bueno, un cargo así feito así. Sí, pois sin dedo, É dizer, a cuestión, ese cargo que se fixo, que ademais ten responsabilidades en colaboración municipal e de subvencións, que demostre que defende a Soutomaior. Non, pero aí decides que non. Que se faga co plan extra de infraestructuras deportivas e o resto que apoquinen os veciños de Soutomaior. E vou dicir, o plan extra, para que a xente saiba como é un reparto que se fai entre concellos, É dicir, hai un diñeiro de Deputación que dice, a vos, por ser tantos habitantes, vos corresponde tantos. É algo que se lle dá como son os fondos do Estado, como son os fondos da Xunta, non é un agasallo de naval, que reparten o diñeiro de Deputación entre os concellos que hai en función dos criterios que hai. Entón decimos, claro, pero que os custes desa instalación son moito máis. Entón eu creo que hai unha persoa que foi exalcalde de Soutomaior, que agora ten esa responsabilidade, eu creo que o Partido Popular sería moito máis sensato que en vez de decirle a Juan Pueblo de Soutomaior que deixemos de facer outros investimentos para facer iso, home, que lle diga a Deputación de Pontevedra na que goberna, non, vamos a demostrar compromiso por Soutomaior e vamos a facer esta actuación e algunhas outras que están aí pendentes. Bueno, vamos a ver. Acaba de sacar o próximo subvención da Diputación para infraestructuras deportivas, máis ou menos a Soutomaior lle corresponderá sobre 120, 130 mil euros. Eu non sei onde sacade esas cifras, esas de para cambiar o césped de 400.000 euros, 500.000 euros. Sin obra civil, cambiar un césped vai de 150 a 180.000 euros. Home, acaban, fai 2 días, foi no Ayuntamiento de Vilanova, 143.000 euros. Noutro ayuntamiento, que agora non me acordo, 180.000 euros. 400.000 euros, se non hai que facer asfaltado e nada diso, a herba son a 22 euros por metro cuadrado por 6.000 euros que ten un campo de fútbol. Botei a conta e xa sabemos o que sale. Ora, vamos a outro tema. Poñendo coa subvención da Diputación, o Concello aportaría 20 ou 30.000 euros. Na mellor situación económica da historia deste goberno, tampouco sería tanto problema, 30.000 euros. E sacamos un problema a Soutomaior, porque sabemos como son os presidentes e os directivos. Cando estás ti és un fenómeno, cando vou eu son outro fenómeno. Porque sabemos como é o tema. Ora, a min o presidente díxome personalmente que hai xogadores que ni queren fichar no Soutomaior por o campo. Entón, é o que pido, xa me dá igual, se hai que ir á Diputación para pedir unha subvención extra, vamos. Pero hai que solucionar o problema. E tenes que solucionar o problema xa. Porque pode ser grave e pode ser que nos denuncien cando haxa unha lesión grave que pode habelo dun día para outro. Entón, estamos aquí deste lado, mira que esta é unha moción que normalmente aquí as mocións sempre se botaba en cara cousas. Esta é unha moción respetuosa, sin reproches. Estamos deste lado para arreglar o problema do campo de Graciano Padín de Soutomaior. Ora, fala ti de Agustín, fala ti de quen queiras. Aquí estamos. E se hai que ir contigo á Diputación, vou eu. Hasta aí chego. Gracias. Claro, é que o problema é cando vemos custes de facer obras que son como son. Eu estou mirando as referencias que temos, son campos de céspede de primeira categoría. Nós queremos facer cousas en condicións. O campo de céspede da Mata do Rosal, que céspede que deixa o caucho, que son con materiais moito mellores e tal, temos aquí o orzamento, son 335.000 euros. A renovación do céspede, aquí o temos, podes consultalo calquer persoa que temos aí. Pero claro, é que hai unha cuestión
E claro que o Partido Popular está dicindo, claro, cal é a vida útil dun céspede artificial? Sabémolo, non? 10 anos. En que ano se puxo, pa? No 2010. É o que consta aí como tal. 10 anos, 2010. Entón, dende o 2010 máis 10, a min sáleme 2020. No 2020 gobernaba o Partido Popular. Ou o céspede deteriorouse en 2 anos e medio, todo. Claro, é que iso é o problema. Despois eu digo unha cousa, eu non creo, e me parece, non o comparto para nada, que as persoas falan con un e falan con outro e dice a todo o mundo, non. As persoas dicen a verdade e defenden o seu club, amigo, que con todo o mundo, pero non lle dicen unha cousa a outra e a outros outra, As persoas son honestas. Entón, aí, a todo o mundo, evidentemente, defende, eu estou nesas negociacións. Con iso estamos buscando tempo, estamos buscando ofertas e, sobre todo, estamos buscando un céspede de calidade. O que non queremos é chambonadas que os 7 anos estén outra vez ou de caucho, que ahora mismo están dando moitísimos problemas. Estamos buscando materiais ecolóxicos que estean... E, a verdade, eu estive falando tamén con persoas que meteron campos, bueno, pues de produtos que están demostrando unha grande eficiencia e que, ademais, teñen menos impacto e que son mellores para a práctica do deporte. Estamos un pouco mirando cal é a experiencia en eses campos e como se ven. Entón, como lle trasladei xa ao Soutomaior, a directiva, claro que llemos cambiar o césped. Claro que llemos cambiar. Entón, seguramente, pois, podemos agora sumarnos a este compromiso que estaba asumido polo Concello, que estamos buscando o momento adecuado e o financiamento. En todo caso, non vai a ser un césped de categoría Z. A obra, cando a fagamos, como fixemos todas no Graciano Padín, que, insisto, quen te ha visto e quen te ve, vai ser un césped de calidade. E vamos facer un esforzo, un investimento importante para que teñan, dentro das posibilidades, a mellor instalación posible. E se a Deputación non quere sumarse a ese convenio, teremos que facelo nós, sí. Bueno, digo que chama a atención que o responsable de cooperación municipal pois que se fose alcalde de Soutomaior e que a verdade é que agora quen te ha visto e quen te ve. Eu estaba falando outro día coa depuradora. Vimos de dar. Por certo, menudo papelón, o anterior goberno con iso. Como nos deixou aquilo. Sin convenio, terreos, sen unha negociación que non 3 anos despois para poder seguir adiante ese proxecto, perdendo subvencións europeas por culpa deses retrasos que hubo na EDAR, que antes Europa daba 80%, ahora só dá o 60%, e vamos ter que asumir 1.700.000 euros. E a Deputación, cando a Deputación da Coruña, na depuradora de C. Corcubión, sí que puxo diñeiro, sabes o que nos dixo? Que non hai, que nada. E a mí me chama a atención. Claro, é unha persoa que é responsable de subvencións e de cooperación municipal. E cando se trata de Soutomaior, a pesar da catástrofe da súa xestión, a respecto da edad, que agora se poñan de perfil, pois é extraño. En todo caso, con Deputación ou sen ela, este Concello vai asumir as súas responsabilidades nesa e en todas as instalacións deportivas. Por iso temos as pistas de pádel, están a empezar a executarse en breve, por iso temos melloras tan importantes nos campos de fútbol, e por iso as instalacións deportivas de Soutomaior pois están nun estado, exemplo, Graciano Padín, que hai 3 anos ni sequera se podía soñar. Entón, bueno, farémolo, imos, por suposto, votar a favor desta moción, a pesar de que, insisto, é unha moción sobre vida, sobre unha negociación que leva o goberno pois impulsado dende hai xa moito tempo, e simplemente non comprometemos prazos porque estamos condicionados polo orzamento e polas necesidades que podamos ter. Votamos. Perdón, Paco. Permíteme un momento solo, que eu non dixe que o presidente Soutomaior te diga a ti unha cousa e a min me digo ao contrario. Dixe que vamos por ali e somos os dous uns fenómenos. O que nos pide aos dous todo iso é que o campo de Soutomaior estaba feito un desastre, Dios mío querido. Home, non sei se pasaba pouco moito por ali, meu fillo é xogador dese clube, e claro que pasei, claro que o padecín.
Non había máis que velo. Aquel muro que había de bloque non houve unha desgracia porque veu Deus a mirarnos. Que abaneaba. Aquela entrada, que eu isto a que vexades as fotos de como estaba naquel momento, era unha cousa tercermundista. Todo aquilo como estaba campo, zona dos baños, todos esos arranxos que se fixeron, os servizos de calefacción que se lle meteron novos, os arranxos, pero de que estamos a falar? Non era un desastre o Graciano Padín como... É que a min iso que me preocupa. Que o Partido Popular considerase que aquilo estaba ben. Claro, así salen as contas a 120.000 euros o céspede artificial. Se aquilo estaba ben, claro. Pero, a ver, Paco, no. No, era unha desgracia como estaba aquilo. Eran unhas condicións absolutamente indignas para 180 nenos que había naquele entón para que practicaban deporte. Indignas. Votamos, entón. Unanimidade. Perdón. O Concello de Sotomayor, nos últimos anos, que eu sepa, meteu máis de 1.000.000 de euros no campo de Sotomayor. 1.000.000 de euros. Claro que había cousas que solucionar. A entrada, por exemplo, claro que había que solucionar. Mira, estaba casi solucionada que o dibujo que fixemos, o proxecto que fixemos para a entrada nós, fixéstelo vos igual. O mismo. Mira, se estábamos pendientes da entrada ou non estábamos pendientes da entrada. E nós tiñamos un acordo co presidente de Sotomayor que no ano 23 ou 24 o cambio de césped ibas a facer. Si non, para iso está él, que se pode confirmar. Votamos entonces. Gracias. Claro, o de 1.000.000 de euros é de verdad. A mí non me salen os números por ningún lado. Veremos 1.000.000 de euros nos últimos 10 anos. Claro, na historia do campo, home, sí. Sí, no, a ver, claro, claro, home, sí. Mas 1.000.000 de euros non había nin euros naquel momento. Non había nin euros naquel momento. En todo caso, eu alégrame que o Partido Popular presuma de facer debuxos. Nós facemos obras e convertimos os debuxos, como di Paco, en realidade. A cuestión de que se fixo ali é que había un proxecto aquí no Concello, un anteproxecto, que nin proxecto aquí no Concello, e nós, como tantos outros, asfaltados de tal, non reinvertimos, non fixemos modificacións que consideramos adecuadas, metemos outros complementos das necesidades que había e executamos esa obra. Pero que ese era o problema de quen gobernaba con debuxos e quen goberna con obras. Eso creo que é a diferenza. Votamos, entón, parecemos unanimidade. Por favor, sí. Pasamos a seguinte parte do pleno, a actividade de control. Entonces damos conta do período medio de pago e da execución trimestral. Estamos a falar dun período medio de pago de 14,74 días. Son datos que están demostrando unha axilidade na xestión incluso en temporadas estivais, que a veces custa máis, que son números que pulverizan os pagos de calquera outra administración. Isto nos permite traballar con proveedores a moito mellor prezo, porque se paga moi rápido. Entón, todos os proveedores queren traballar con Soutomaior e, polo tanto, tamén agradecido ao persoal de intervención, porque son moitísimos. Non é só que se pague rápido, senón que o incremento da actividade económica é exponencial, co cal ten moito máis mérito, porque hai moita máis actividade económica que había e se paga moito máis rápido. E despois, un dato que xa demos, non? Estábamos a falar no nivel de execución, estamos 9.000.000, cerca dos 9.000.000, non? Sí, a 30 de xuño, a 9 millóns. A finais de ano estaríamos, como dixemos antes,
nos 10.700.000, 770.000. Bueno, un número que fala por si só. Mediados de ano, 10.700.000 euros de orzamento. Cando entramos no goberno, se nos dicía que o mellor dato posible para Soutomaior eran 7 millóns. Creo que cando hai números non fai falta moito máis. Decretos da alcaldía, pasamos entón, que xa os tendes tamén no voso haber, e pasamos entón, se os parece, aos rogos e preguntas. A pantalla informativa, que está ali no cruce, bueno, do Muxica, na Estrada Xeral, leva polo menos un mes apagada. Neste mes, a verdade é que un dos meses que quizás máis actividades temos, non? Polas festas, polo tempo estival, e queremos saber cal é o motivo. Perdón, parece como unha avería que temos ali. Componente do que está ali, en todo caso, estivo moito tempo apagado, sobre todo cando entramos no goberno, porque nin nos deixastes as claves, nin nos destes a posibilidade de ter unha empresa nin un número de teléfono a quen contactar. A empresa desentendía absolutamente, non sabíamos a quen mandarlle os procesos. Entón, non se nos deron claves. Teléfono do señor Salcedo, Paco. Entonces, claro, un teléfono de un señor de Salcedo que non existía. Que non había, a ver, non había domicilio fiscal. Non se sabía que empresa era. Non collía o teléfono. Non había maneira de meter os datos. E agora, pois bueno, é que se me escapa a xestión que houve para poñer aí esa pantalla, pero normal de todo non foi. Entón, claro, falla un componente, hai que andar a mover Roma con Santiago para topar iso. Entonces, bueno, sí, sabemos, somos conscientes, pero claro, que eu creo que a situación normal dunha cuestión deste tipo que se basea basicamente en faz un contrato, unha empresa che sirve unha pantalla e se hai un problema chamas a empresa que te sirve, pois por algún extraño motivo que a nós se nos escapa, con esta actuación non foi posible. Por lo tanto, leva, sí, certamente un mes. De onde ten que vir o componente ese? China ou de non sei. Por iso salen os campos de césped Paco a 120.000 euros. Temos constancia de contenedores da basura que se sacaron de algún sitio ou se moveron. Hai veciños que teñen queixas diso porque, bueno, pois teñen que andar bastante máis para poder tirar o lixo. E queremos saber se iso é unha cousa temporal ou se se vai a retornar. Estamos, como sabedes, no proceso de renovación de todo o parque de contenedores do Concello. Aproveito para decir que algunha das imaxes que había era desoladora, de contenedores absolutamente, bueno, parecían do terceiro mundo. Ahora, afortunadamente, estamos colocando contenedores novos en todo o Concello. Ao longo destes meses, un par de meses máis, supoño que se irá, poremos contenedores. Se me permiten seguir, por favor. Grazas. Digo por acuilo do respeto institucional. Grazas. Entonces, o que estamos facer renovando os contenedores en todo o Concello e achegaránse aos lugares que están. Os cambios que se fan son mínimos. En todo caso, vai haber moitas máis sillas de contenedores, moitas máis das que había. Calquer persoa que demande contenedores, evidentemente, dentro dos criterios de ruta que teñamos, van a ter contenedores e contenedores en bo estado, novos. E se nos decides o punto concreto que nos está chegando a nós, vémolo como estamos facendo. A idea é que a xente recicle, a xente faga un tratamento do lixo correcto e adecuado, e para iso, pois o que queremos é que haxa máis sillas de contenedores, mellor servizo. Evidentemente, pois neste proceso de cambios de ubicación, pois pode haber algún desaxuste, algún contenedor que non quede no lugar adecuado, resolveránse todos os problemas, e se nos dades algún punto concreto onde se diga, pois olha, aquí vai a volver o contenedor non, damos o mapa de contenerización, pero insisto, vai haber moitos máis dos que había e van a haber en todo o Concello contenedores novos para todos os vecinos. Vale. Aproveito, permíteme isto, para trasladar aos veciños a importancia de facer un uso adecuado de reciclar. É dicir, o futuro ten que ir por aí, separar o lixo é algo que se nos afacemos pois moi rapidamente
pois se convirte nunha práctica que é moito máis cómoda, incluso, pero que ademais para o futuro, xa non do planeta, incluso da economía deste concello e das multas que van a chegar se non se consiguen os datos de reciclaxe que se van a exixir, é moi importante que nós, como concello, deamos exemplo. Eu estou seguro, confío plenamente na nosa veciñanza en que vamos a ser unha referencia para a reciclaxe e aí pois, pido a colaboración de todas as forzas sociais e políticas do concello. Bueno, sí, non temos ningún problema despois fora de pleno, porque non queremos tampouco sinalar a nadie, ninguén, pero de decirche en que situación son as queixas que temos. Porque aparte de contenedores que se moveron, tamén hai algún roto para repoñer que xa fai algún mes que parece ser que deron nota dele. En concreto, por exemplo, tamén temos da Pena, que si nos dicen do tema dos contenedores, pois ali o que nos falan é de que leva moito tempo sin limpar e que cheiran bastante mal, e claro que con este tempo de calor que temos o cheiro acentúase, e tamén nos falan pois da limpeza do camiño que vai dende a estrada e ata hacia arriba, hacia as casas que pertencen ao Concello de Soutomaior, que consideran tamén que teñen que pasar a limpiar. A ver, cos contenedores é a mesma pregunta. Estamos renovando todo o parque de contenedores. Hai contenedores que están rotos, non. Hai algúns que están nun estado lamentable, pero que levaban en estado lamentable unha década. É dicir, a imaxen das sillas de contenedores que había en Soutomaior co anterior goberno era algo desolador. Contenedores enferruxados, rotos, oxidados, cada un do seu pai e da súa nai, diferentes formatos, todos diferentes, e agora, claro, estamos nun proceso de renovación. Nese proceso, pois evidentemente, é un traballo difícil que hai que meter todos os contenedores en todos os lugares do Concello e leva o seu tempo. E nós, en todo caso, trasladamos a Urbaser, sen ningún problema, casos puntuais que poida haber, pero insisto, vai haber contenedores novos en todos os barrios. Onde hai un contenedor agora, vai haber contenedores novos. E vai haber moitas máis sillas de reciclaxe. Porque para nós é un algo estratégico, persoas que creemos na reciclaxe, e vamos a facilitarlle aos veciños que actúen cunha boa xestión do lixo a través dun parque de contenedores novos que xa está en marcha. Xa en boa parte de Arcalestán, boa parte do núcleo urbano de Soutomaior, e, bueno, simplemente se vai facendo en varios pasos. Chegaron esta semana o luns creo que son os últimos camións que faltaban basicamente eran os contramuro, que no rural os contramuros son os que cargan e vacían polo mismo lado. E eses foron os últimos en chegar e están ahora mismo montando na nave e durante este mes de agosto, setembro, debería quedar prácticamente todo o concello montado. Canto da Pena, si falta desbrozar a Pena, uns metros de Lourido e outros de Sobral. E creo que sería a primeira volta de desbroce, estaría acabada. Outra era que a oficina de Viacua queremos saber se xa se conseguiu que teña un horario de tarde en algún momento para servicio dos veciños pois que non poden acudir a ela de mañá. Xa que tamén isto é unha reivindicación que nos faciades vos cando estabades na oposición. Así é, tenemos simplemente o problema é que co prego que hai en Viacua o que temos que intentar agora é que non se nos desista porque, bueno, a situación de que están constantemente tratando de modificar as condicións do contrato. Nós, evidentemente, defendemos os intereses do Soutomaior, trasladaremoslo e pediremoslo a Consello da Concesión. O prego de condicións non o fixo este goberno. O que rexe os horarios de Viacua, cando nós dábamos ese debate, o fixo o anterior goberno do Partido Popular. E chama a atención que o anterior goberno do Partido Popular fixo un prego que cando menos deixou en ambiguo iso, que permitiu estas ambigüidades, e que agora se reprocha ao actual goberno que non execute as cousas que non fixo o PP cando gobernaba. É curioso iso. En todo caso, nós mantemos a coherencia do noso criterio. Defensa do interese xeral de Soutomaior e pedimos a todas as empresas, a todas as que traballan con licitacións con nosas, pois que dean o máximo e mellor servizo para os veciños. O proxecto que se está a facer en Talo Río, había unha actuación na rúa Rosalía de Castro que
bueno, según vai quedando, consideramos que non se executou como está no proxecto. Entón, queremos saber como quedou a cousa, se houve algunha modificación ou como vai quedar, porque hai cousas que non se levaron a cabo. Entonces, queremos saber por que os tuvo que cambiarse por algún motivo. A actuación está tal cal o proxecto que se presentou. A subvención da Deputación está tal cal e se está executando tal cal consta no proxecto. Proxecto Tal- modificado coas cuestións de patrimonio. Exacto. Exactamente. Un proxecto modificado polas peticións que nos fixo a Xunta Patrimonio. Entón, por lo tanto, esas son as cuestións. En todo Ahora caso, está executando o proxecto definitivo. Non, vos estades comparando unha infografía que vistes ao principio para que mirar os proxectos. eu simplemente o trasladar que Talo Río, bueno, está avanzando ben. Foi unha obra que empezou leva un mes, un pouquiño máis sobre o prazo previsto, mes e pouco, porque o que nos atopamos ali debaixo metía medo e hubo que facer un esforzo importantísimo nas impermeabilizacións para que os veciños non tiveran os problemas que estaban tendo ali. En todo caso, bueno, pois eu dicirvos que estou maravillado. Unha praza que está quedando absolutamente preciosa. Creo que o tempo, a pesar de todos os paus nas rodas que intentou poñer o Partido Popular a este proxecto, unha vez máis dará e quitará razóns. Eu alegro enormemente de cal está a ser o resultado final e, ademais, así non está a trasladar a veciñanza. Como un rogo, porque nos fan chegar tamén que debería de facerse pois máis accesos para as sillas de rodas e carriños de bebés que son necesarios en varios sitios do concello, pois para facilitar a chegada a sitios necesarios, como por exemplo no camiño que vai ao cemiterio, entre outras. Entonces, non temos visto así actuacións recentes que faciliten esa accesibilidade e non lo van chegar algúns vecinos. Home, actuacións recentes, o que eu creo que a mellor maneira de facilitar a accesibilidade é eliminar as barreiras arquitectónicas, facer plataformas únicas. Todas as actuacións que nos facemos son con plataforma única. Se non se ven as actuacións é porque non se queren ver. En todo caso, Talo Río era unha praza absolutamente inaccesible para calquer persoa con cadeira de rodas, con asaltos, con escaleras por todos lados, e agora se convirte nunha praza que é unha absoluta maravilla para calquer persoa con mobilidade reducida, carros de bebés, etc. O Camiño de Santiago, exactamente o mesmo. É dicir, nos estamos ao Val Sobral, tantísimas actuacións que estamos tendo de humanización que están un dos criterios que empregamos sempre é precisamente iso, a mellora da mobilidade e a accesibilidade. Entón, bueno, están aí. Insistimos, nos na transformación urbana na que estamos traballando e seguiramos agora con Roxelio Landeiro ata Ponte Sampaio, que empezamos agora xa non, setembro. Cando empezamos Roxelio Landeiro? Vai a sair agora pronto, sí, bueno, despois do verán empezaremos, deberíamos cos prazos que temos para as licitacións, sairá agora, non? Entón, pois calculamos que xa van a desaparecer tamén esas barreiras arquitectónicas. Entón, creo que iso é o mellor que se pode facer polas persoas con mobilidade reducida, non poñer rampiñas que en ocasión son contraproducentes nas beiras rúas. Pero de forma maneira, un caso puntual, pegar. Bueno, comentar dos parques infantís, que están feitos moitos deles un desastre, xa van 3 anos. En concreto, que máis queixas está recibindo neste tempo do ano é o da praia da Xunqueira, que está desastroso para estar nun momento estival onde hai moitos nenos na zona da praia e queren empregar ese parque infantil. Entón, queremos saber cando se vai actuar en concreto. Eu creo que cada vez que o PP fala de parques infantís en mal estado morre un unicornio. Quero dicir, claro, é que aquí cando chegamos nos atopamos con 18 parques infantiles cun informe de unha empresa dicindo que estaban todos en estados de perigosidade, con putrefaccións varias. Claro, é que cantos levamos, eu creo que xa levamos máis da metade cambiados absolutamente, e todos os que son propiedade do Concello, todos os que están en chan municipal, foron modificados, todos.
Outra cousa que hai algúns que poden estar en comunidades de montes, que están en terreos que non son terreos municipais e que poden revertir problemas a maiores para a xestión deses arranxos. Pero claro, é que aquí, é dicir, hai según que cousas que eu creo que hai que ter valor, para dicilas. Porque claro, hai un informe técnico que non é a nosa opinión de como estaban eses parques infantiles hai 3 anos. E agora todos os que están en propiedade do Concello, todos están renovados. E gastamos 100.000 euros, unha cousa así, non? En arranxos de parques. Entón, bueno, a ver, que pode quedar algún que este nunha comunidade de montes que hai uns trámites, sí, claro, pero que un parque non se deteriora en 3 anos, non se deteriora en 3 anos. Temos tamén moitas queixas da limpeza que teñen os baños públicos. Queremos saber con que frecuencia se limpa, se se pode mellorar esa limpeza. En principio, o do peirao todos os días da semana, os dos chiringuitos todos os fin de semana, con boa luz mércores e venres. Os outros, en principio, limpianos os titulares dos chiringuitos, que é a de Ró, na Playa Matilde, Aranza e Xunqueira de Arcade. En todo caso, unha frecuencia moi superior á que había no seu momento. Con boa luz mércores e venres e fins de semana. Tamén temos queixas sobre as deficiencias que hai na Praza da Aldea, polas obras que se fixeron que, bueno, que empezaron a ter deficiencias. Temos un pouco de preocupación porque a mesma empresa que está a facer Talo Río, que, se non me equivoco, a que vai facer Roxelio Landeiro, a que fixo a Praza da Aldea. Entonces, cando se van a arranxar esas deficiencias? Na Praza Aldea, que coñezo ben, hai 2 tipos de deficiencias. Unha dunha pedra que se move nun cambio de rasante, que probablemente, bueno, pois aí non é tanto da execución da obra, sino do deseño no seu momento, pero en todo caso estamos en riba delas e se pedirá que se mellore, pero a grandísima deficiencia que hai na Praza Aldea, sabe cal é? O mantemento deses xardíns. Porque as persoas que tiñan que organizar a persoa, pois, polo que sexa, pois deixa que sequen árbores, o césped que en algún momento houve ali, agora xa non hai, está nunha terra, a lousa céspede que hai ali, pois está pois no estado que está. E claro, despois nos sorprendemos de que creemos unha praza para que estas cousas non pasen. Esa é a gran deficiencia. E si a empresa que fixo iso foi a que fixo tamén a pedreira, e non hai ningún problema na pedreira de deficiencia estrutural da obra. Pero, en cambio, hai o mesmo problema de mantemento dese xardín, hai o mesmo problema do estado deses xardíns, e algún que somos xente moi inocente e moi ben pensada, pois nos dá por empezar a desconfiar de que igual non é casual. Igual. Entonces, bueno, pois non sei, igual ese é a pregunta que deberíades facer, e igual aí atopades unha explicación de por que necesitamos unha praza de quen coordine a xardinería, os servizos forestais e estas cousas. O acto que organizou o Concello no Peirao coa instalación da pantalla xigante para ver a final do Mundial. Observamos algo que tamén estamos completamente de acordo, vaya por diante, pero observamos que non tivo ningunha repercusión nas redes sociais municipais, así como teñen outras actividades que casi non teñen xente, e este que estuvo moi concurrido, con moita xente. Entón, queremos saber cal é o motivo de por que non se publicitou ese acto tan exitoso que como estuvo. Foi un acto moi exitoso que enfadou moitísimo o Partido Popular. É unha cousa super extraña. Decir, porque claro, o Partido Popular estaba enfadadísimo cando decíamos durante que non se poña pantalla, e despois poñamos a pantalla e se enfadan máis. Entonces, claro, era unha cuestión pois difícil de entender. Nos pedimos, falamos, tivemos reunións coa Asociación de Empresarios, estivemos en contacto pois todo o tempo, un pouco para trasladarlle cal era o noso criterio.
Entonces, o noso criterio é intentar socializar os beneficios que leva aparellado un mundial entre todos os negocios do Concello. Así o entendemos sempre, e así o entendemos ao longo de todo o mundial, e insisto, creo que foi o adecuado, é o correcto. Nos traslladaron, bueno, pois mira, chegase a final, e nos pediron eles, mira, se alguén pedise, pois que se fala para... E foron eles os que os pedíais. É certo que os custos da pantalla, pois decían, oye, pois mira, se temos que pagar no Concello, pagámola. Pero foron eles os que nos estaban dicindo con acordo en todo momento, e así o trasladaron ademais públicamente, que se fixera así. E como unha vez ofrecemos ese servizo acordado coa Asociación de Empresarios á veciñanza, actuamos exactamente igual que pasa con calquer competición, calquer mundial de calquera outro deporte. O Concello, pois faise con as súas redes, as actividades, os equipos do Concello, eles que son espectáculos públicos que van máis alá diso, pois faránse onde se teñan que facer. Ademais, creo que nese momento de euforia que houve tantísima xente, eu tiven que ir a coller o meu fillo, fixadevos ás 2 da mañán, viñame pintarrajado coa bandeira e todas esas cuestións. Claro, digo porque moitas veces, claro, querer colar según que mensaxes, non? Querer trasladar, bueno, non se sabe moi ben que cousas, a través de subterfuxos, pois tropeza coa realidade das cousas. Entón, simplemente, a cuestión que é de ser respetuosos, e tratouse exactamente igual que cando se tratou o Mundial de Badminton, cando se tratou o Mundial de calquer outro deporte, nas redes do Concello, exactamente igual. E respondemos a unha demanda que había, que, por certo, tivemos unha grandísima acollida e moitos agradecementos tamén por parte dos empresarios, por manter o criterio antes e por esa decisión despois. Preguntar se os fogos de artificio tamén foron cousa do Concello que se votaron ou non. Non, non, por suposto que non. E, de feito, nesa zona non se poden botar fogos de artificio por prohibición da Xunta de Galicia. Foi a Xunta de Galicia que nos prohibiu botar fogos na festa da Ostra. Por si queredes preguntar ali, que son os vosos compañeros. O sea, foi un particular, entón, os que se votaron. Entendo, vamos. Non sei quen votou os fogos artificiais, o Concello non foi. Vale, sí, houbo fogos artificiais. De todas formas, alegámonos, que tuvera tan éxito e disfrutamos todos dese momento. Por último, un rogo que non o teño aquí escrito, pero a próxima vez a ver se temos un pouquiño de fresquiño xa nesta sala que acabamos de estrear, ou unha botiña de agua, porque estamos... Digo que un rogo que non tiña notado é que a mellor na próxima, se seguimos con esta ola de calor, un pouquiño de fresco na sala desta que tan bonita que acabamos de inaugurar, ou unha botiña de agua, porque estamos xa deseando tomar un pouco de fresco. Ten ningún problema. Habilitaremos unha partida para que a oposición teña auga nos fui. Levantamos a sesión, entón, parecemos.